Boas noites, benvidos á entrevista. Hoxe contamos con Javier Novo, voceiro da Plataforma de Afectados polas Preferentes de Lugo. Boas noites, Javier. Hola, boas noites. Pois xa temos que comezar máis que nada preguntando en que punto se encontra agora mesmo o problema das preferentes e das subordinadas. Bueno, pois o punto actual no que estamos agora, como ben sabe case a maior parte da xente, é que se rematou o pasado venres ás 14 horas o prazo fixado por Nova Galiza Banco e polo FROP para acudir ao canxe e a liquidez precisamente dese canxe por accións. E, bueno, decir que neste punto pois que está resolto o 50% dos casos. Nos non facemos caso ás cifras que nos dan eles, porque dos 75.266 afectados de Nova Caixa Galicia recuperaron íntegramente os seus aforros 37.800, ou sea, iso ven a ser a mitad. O resto tivo que sufrir unha quita. Vamos, nos desas plataformas non entendemos por que uns teñen unha consideración e outra xente non puido recuperar o 100% dos seus aforros. Nos desas plataformas non consideramos isto finalizado e imos seguir peleando para que esa mesma xente que sufriu as quitas poida ter o mesmo tratamento cos outros. Se falamos da provincia de Lugo, teñen datos de canta xente estivo afectada, canta recurriu a arbitraxe, canta recuperou eses cartos, os seus aforros, e aínda non? Si, na provincia de Lugo hai afectados uns 7.971 casos, dos que 4.728 foron aceptados ao arbitraxe e recuperaron os seus aforros. Quedan, polo tanto, 4.250 persoas cas que sufriron as quitas, e deses 4.250 só hai 2 inversores profesionais. O resto son aforradores normales e corrientes que, unha vez máis digo, deberan ter o mesmo tratamento cos que foron ao arbitraxe e recuperaron o 100% dos seus aforros. Esa cifra que acaba de dar recoñecida, ademais, por Nova Caixa Galicia, de soamente 2 inversores, ven a reforzar a tese que sempre defenderon vostedes de que foran un produto tóxico mal vendido porque realmente eran aforradores e non inversores. Sí, estes datos son datos que nos deu a nosotros a Caixa Galicia. Bueno, en algunha reunión que tuvemos tamén na central de Nova Caixa Galicia co señor Castellano, el mismo nos reconoceu que un 94-95% tiña un claro perfil aforrador. Entonces, agora vemos que con arbitraxe só sale a mitad dos casos, esa é a incongruencia que vemos en todo o proceso. Non teñen ningún motivo para explicarse por que unhas persoas foron admitidas á arbitraxe e outras non. Pois non, a verdade é que non nos deron ningún motivo e seguimos denunciando que o proceso do arbitraxe sempre foi un proceso escuro. Non se sabía con que criterios o ano pasado chamaban a unha xente e a outros non. Estes criterios, por exemplo, precisamente soubéronse o 17 de abril. E, bueno, decían que eran os que tiñan menores rentas, unhas necesidades básicas máis primordiales que outros, pero, bueno, nos consideramos que deberan solucionar o caso pois antes cos outros, pero ao mesmo tempo a xente que ten rendas ou produtos atrapados aí por valor de 50 ou 60.000 euros ou máis, que hai casos que son hasta 600.000 euros incluso, pois esa xente que quede po final, pero que lle den o mesmo tratamento de devolver o 100% dos seus aforros, porque foron enganados igual. Todo o mundo sabe que se comercializaron mal, que foi un fraude, e que, además, é unha cousa recoñecida por eles mesmos, polas autoridades e polo mesmo banco, que o ano pasado xa propuxo e fixo unha campaña mediática de propaganda e publicidade pedindo perdón por haber comercializado participacións preferentes e obrigas subordinadas a minoristas. Entonces, vemos, ven a verse esta incongruencia en todo o proceso. Ata a semana pasada, unha persoa que tiña preferentes, cantas vías tiña para recuperar os seus aforros? Unha persoa que tiña preferentes, pois a semana pasada tiña a esperar non facer nada, como houbo uns 15.000 casos ou así, 15.000 persoas que non presentaron a solicitude de arbitraxe, estiveron esperando hasta o último momento e, bueno, a maior parte optaron por firmar a liquidez unha vez feito o canxe e agora o que lles queda é acudir aos tribunais, nada máis. Porque agora xa se pecharon a vía de arbitraxe, pecharon todas as vías, solamente queda ir pola xudicial. Agora, según están as cousas, a única alternativa que hai é ir demandar
facer unha demanda no xulgado, pagando as tasas, pagando o procurador, pagando o abogado, para recuperar os seus aforros. Pero, bueno, insisto unha vez máis que desde as plataformas non nos damos por vencidos e consideramos que isto ten que ter outra solución política que non sexa esta, porque os que recuperaron os seus aforros, esta xente que non nos recuperou aínda merece o mesmo tratamento, que foron enganados igual. Entón, dende a plataforma da que vostede é voceiro, recomendan a esas persoas que ainda non fixeron nada que non se metan na vía judicial? Bueno, o que lles recomendamos sempre a xente é que nos demoslle toda a información, poñémoslle a información encima da mesa, pero desde un primeiro momento sempre lle dixemos á xente que a vía judicial era unha cousa moi persoal, porque ir a acudir ao xulgado ten uns gastos e ten uns riscos. Eu non me podo facer responsable de que lle salga mal o pleito. Iso ten que valoralo a mesma persoa, xa que é unha decisión del e os cartos son del. Pero, de todas formas, xa digo, hai xente que aínda non iniciou o proceso, de momento acudiu a facer a liquidez para coller eses cartos que lle den agora a conta, e despois hai moita xente que irá aos tribunais a reclamar a diferencia. Pero, bueno, xa digo, non consideramos que este rematado o proceso porque non compartimos esa solución. De todas formas, ainda hai varias alternativas que quedan, como son a demanda fiscal do Fiscal Xeral de Galicia, que ten o xuízo po 19 de setembro, creo. Está o recurso de inconstitucionalidade presentado polo Partido Socialista, e, bueno, o pronunciamento da Comisión Europea cando fomos a Bruselas a levar toda a información e pedirles axuda. E, bueno, ainda de haber máis batallas. Teñen esperanza? Pois sí, se non fora pola esperanza, nos non nos vamos a dar por vencidos. Se falamos un pouquiño o que é do perfil da persoa que sufriu esta estafa, incluso se deron casos de persoas moi maiores, de persoas incluso analfabetas que firmaron con cruces ou coas súas huellas. Conocen moito destes datos? Sí, nosotros temos varios casos aquí na plataforma de Lugo, tenemos casos deses, de que non aparecían os contratos por ningún lado, nin na casa dos afectados, nin no banco. Tamén sabemos que hai casos de xente que firmou ca huella dactilar, xente que firmou con unha X. E, bueno, despois a idade vai desde menores, incluso con nenos de 3 anos, 8 anos, que é onde ten os aforros a mellor do bautizo ou da comunión, hasta xente de 90 anos. Eso foi unha comercialización indebida onde meteron a xente que non tiñan a meter, e onde fallaron todos os controles, e por eso se viu agora esta situación. Incluso sempre defenden nas súas manifestacións que hai moita xente que nin o sabe, que se vai dando conta, non sei, nos últimos tempos, ainda que xa se leva tempo falando deste problema. Sí, realmente a plataforma de Lugo levamos desde maio do ano pasado, e hai outras plataformas que xa veñen de finais do 2011. E, bueno, hasta o ano pasado ainda había muchísima xente, cando empezaron coa arbitraxe na campaña electoral das eleccións de aquí de Galicia, pois ainda había muchísima xente que non o sabía. Ao longo de todo o ano pasado estuveron saindo casos continuamente e chegándose xente á plataforma para informarse, e realmente cando se enterou casi todos, porque ainda hai algunha xente que ao mellor que ainda está fora hoxe e non o sabe, serán os que queden menos, pero cando se enteraron todos foi cando o banco lles mandou unha carta en marzo onde lles comunicaban que eran titulares de participacións preferentes ou de obrigas subordinadas. Aí foi onde a maioría se deron cuenta de que tiñan eses produtos. Pero xa digo, a día de hoy, ainda hai xente que está fora, emigrantes, que pode ser algún caso, os menos, pero que non son conscientes de que teñen aí os cartos. E para contextualizar un pouquiño, que diferencias principais hai entre as preferentes e as subordinadas? Bueno, ao ser uns produtos híbridos e tóxicos, eu casi que non estou así capacitado para facer a diferencia. Ainda a unha persoa profesional lle costa explicar o que é o produto. Basicamente, as subordinadas tiñan, a maior parte delas, unha caducidade que era máis ou menos de 10 anos, e era polo que vendían eso como a un prazo fixo, entonces a xente así o asinaba. E as subordinadas, ou as preferentes, tiñan unha data de vencemento
Vamos, algunhas do 9.999, outras xa poñían perpetua, outras hasta o 2099. Basicamente era no vencemento. Pero despois, para explicalo con claridade, teria que ser un profesional e non eu. Comentábame incluso antes desta entrevista que había moitas persoas que as teñen que non sabían nin que existía un mercado secundario no que podían negocialas. Sí, claro, eso non o sabía, a maior parte da xente non o sabía, é que aínda non o sabía algún que traballaba na propia Caixa. Entonces, malamente podría saber algún dos afectados, claro. Sempre entre as reivindicacións destas plataformas está o de pedir que se suprima o Real Decreto que os contempla como inversores en lugar de como aforradores e que establece as quitas. Claro, porque nos consideramos que isto deberá ter xa desde un primeiro lugar outra solución, porque o ano pasado as propias autoridades, xa desde o Goberno de España, desde a Xunta, desde o Banco de España, a Comisión Nacional do Mercado de Valores, a Defensora do Pobo, todos se deron conta de que houbera unha mala comercialización. Entonces, cando foron ao Goberno español a firmar o memorándum a Bruselas, o tratamento deberá ser diferente, dicirlles en Bruselas, señores, aquí esta xente foi enganada, houve unha mala comercialización, pero non, o Goberno de España o que fixo foi dicirlles que éramos inversores. A partir de aí, pois xa se firma un memorándum de entendemento con Bruselas e xa se fai no 31 de agosto o Real Decreto do ano pasado, donde se nos fai, os aforradores se nos convirten en inversores por decreto. E dai pois, xa veñen todos estes males, xa que a imposición da quita de Bruselas, pero bueno, eso non foi realmente como deberá ser a nosa defensa. Quitas, que me comentaba antes, que sí, poden ir do 16, pero tamén a 60 e pico %, non? Sí, realmente a quita máis pequena que hai é a que afecta ás persoas ao colectivo de afectados que poden ter a oportunidade de facer un depósito ao vencemento de novembro deste ano, que é as subordinadas de Caixa Galicia do 2003. O resto vai de quitas desde o 24% hasta o 65%. Estamos falando de que agora o banco está vendendo a imaxe de que recuperarían de media un 84%, pero é que un 84% recuperou nun colectivo de persoas moi pequena, que foron os que puderon facer ese depósito. O resto, como mínimo, sufre unha quita de un 24%, ou recupera un 77,58%, un 22%, perdón. Pero hai un colectivo tamén grande de persoas, que son os que teñen preferentes do 2003, que perden un 65%. Entonces, pois, os datos non son realmente como os pinta o banco. O Tribunal Constitucional ven de admitir o recurso do PSOE contra este Real Decreto. Que lles parece? Pois, parecenos ben, é unha iniciativa que acollemos de bon agrado, pero xa digo, estamos esperando por todo o desenlace dese proceso e por iso digo unha vez máis que ainda non é o fin como queren pintar dende Caixa Galicia e desde o FROP. Temos que esperar a que haxa un dictamen dese tribunal e veremos a ver en que quedan as cousas. Polo momento van recabando algún apoio, non sei se grande, se pequeno, veñen a hora de recabar o da Deputación, os tres grupos políticos que tamén instan a que Nova Caixa Galicia devolva estes aforros, non? Sí, vémolo como unha boa iniciativa e, bueno, alegrámonos de que así sexa, aínda que se puido haber feito antes, porque de feito xa fomos antes á Diputación con algunhas mocións que presentou o BNG, e que, sin embargo, pois, os diputados do PP votaron en contra. Estivemos desde o proceso electoral das eleccións de Galicia, o ano pasado, onde se resolveron 12.000 casos, hasta principios de maio, onde anunciou o presidente da Xunta que se iban a resolver outros 20.000 casos máis, pois con 5.000 casos, desde 12.000 a 17.000. Agora meten outros 20.000 para chegar aos 37.000. É que vennos a dar a razón de que o ano pasado xa denunciábamos unha folla de ruta clarísimamente marcada polo FROP a raíz do Real Decreto de agosto, donde xa sabían todo como querían facelo, e é o que levamos denunciando desde o ano pasado.
Falábamos antes da vía xudicial. Nova Caixa Galicia xa ten alrededor de 2000 denuncias, pero agardan, pois, ao ser agora as vacacións, un período inhábil, que o gordo das denuncias veñan a partir de setembro, non? Sí, porque agosto xa é un xulgado un mes que está nos xulgados pechados. E, bueno, pois quedan aí 20.000 persoas que non lles foi aceptado a arbitraxe, máis outras 13.000, 14.000, das que non presentaron solicitude de arbitraxe, pero que, sin embargo, poden recurrir igual a presentar esa demanda. O sea que poden ser uns 35, 36.000 casos máis, de quitado os traballadores de Nova Caixa Galicia, pois o resto non sei cantos se animarán a presentar denuncia, porque realmente, se ten un produto que ascenda a 12.000 euros ou 15.000 euros, que lle sacasen agora un 22%, pois para recuperar 3.000 ou 4.000 euros, pois ao mellor algúns se dan por vencidos e non o van presentar, porque vailles costar a mitad deses cartos máis ou menos. Entonces non sabemos máis ou menos os que podrán decidirse por eso. Dende a plataforma teñen datos nas sentencias que hai de se a maioría levan a razón o cliente ou a leva o banco? No, datos concretamente de todas as sentencias non temos moi pouquiñas. Sabémolo pola prensa tamén as que van saindo, pero concretamente sentencias en concreto temos encima da mesa pois 3 ou 4. Vemos que lle dan a razón ao cliente, ao afectado, e temos unha tamén negativa onde sabemos que era unha muller que tiña varios inmobles arrendados, tiña accións de varias compañías do IBEX, bueno, tiña varios apuntes na libreta bancaria de transferencias inversas e outras cousas que, bueno, que o xuíz entendeu que esa persoa sabía en que terreno se movía e desestimoulle a demanda. O comprador que asuma Nova Caixa Galicia, que é o banco do que vostedes teñen datos, terá que asumir o capital das preferentes dos inversores. Que lle parece esta medida? Bueno, pois, non sei, eu penso que o que pensamos nosotros é que están tratando de limpiar a Caixa e que lles van dar a Caixa para que sea o menos costosa posible para quen se faga cargo dela. Non sabemos quen pode ser, se é outra entidade de aquí, se é outra entidade de fora, aínda non está claro. O que si defendemos tamén, ou aproveitamos para defender en unha forma secundaria, que as caixas realmente podían quedar aquí como unha banca pública e xestionarse para que non foran para nada, porque vemos que o país de Galicia sufrindo un espolio donde primeiro levaron Fenosa, despois levaron o Banco Pastor e agora se nos van ir as caixas. Entonces vemos que está marchando todo. Pero dunha forma secundaria defendemos tamén que poden seguir xestionándose as caixas como unha entidade galega e iso é o que pretendemos tamén. Porque vostedes sempre defenderon que a solución a este problema é política. Sí, a solución é política. E o que máis se arreglarían as cousas, pois sería facer unha banca pública, entendemos, pero, bueno, isto xa é meternos nunha cousa secundaria, porque o principal problema é que devolvan o aforro aos afectados. Pero, bueno, defendemos tamén que sexa unha banca pública, unha banca galega, a que continúe no país, ben xestionada, sin irse a promocionar ladrillo a Canarias, nin a Levante, como foi o que pasou. Algúnas persoas estafadas da zona de Ferrolterra denunciaron presións, coaccións por parte da entidade bancaria para que firmen as quitas. Teñen coñecemento de que isto se dera en Lugo? Non temos coñecemento. O que si temos coñecemento é que foron os propios traballadores os que anduveron chamando a xente para que acudiran a firmar a liquidez unha vez feito o canxe a partir do día 4. Bueno, nos non entendemos así como que se fora presión, vamos, nos non temos ningún caso que nos denunciara a xente que foi presionada. Iso foi totalmente unha cousa voluntaria, o que quixo acudiulle, o que non, pois, quedará cas as accións, que tamén é unha parte minoritaria. Maniféstanse cada xoves saen do edificio da Xunta aquí en Lugo. Teñen previstas máis manifestacións ou outro tipo de movilizacións? Pois sí, este xoves temos outra protesta para facer aquí en Lugo, con saída diante da Xunta e recorrendo tamén as principais rúas do centro.
E, bueno, unha vez máis digo que as mobilizacións van a continuar, non só da plataforma de Lugo, senón das outras plataformas tamén, das outras plataformas de Galicia. E, bueno, estamos tamén ás esperas de outra reunión da coordinadora este próximo sábado en Santiago, e aí pois veremos que máis medidas vamos a adoptar. Tamén mobilizáronse para facer algún que outro scratch, non? Sí, consideramos que debíamos ir facerlle unha visita á casa do diputado de Joaquín García Díaz, porque non nos parece ético, nin, vamos, de boas formas, que aquí se nos defenda firmando nos manifestos, como temos, por exemplo, un manifesto firmado pola alcaldesa, unha compañeira de Joaquín García Díaz, onde temos un manifesto firmado por Olga Iglesias de que rexeitamos totalmente a decisión anunciada polo FROP, actual dono do 100% de Nova Galicia Banco, de impoñer unha quita e un canxe por accións. Rexeitan esa decisión e logo van a Madrid e votan a favor de que se fagan as quitas. Vamos, eso é unha incongruencia total e eso entendemos que non estamos de acordo con eso e vamos a seguir presionándoos para que teñamos outra defensa destes diputados elegidos por Lugo en Madrid. Xa para rematar, que lles recomenda a esas persoas que nos estén vendo e que estén afectadas? Pois o que lles recomendamos desde a plataforma de Lugo é que analicen ben a situación unha vez agora ca liquidez que firmou a maioría deles e que agora, para recuperar esa diferencia, teñen que valorar o que lles vai costar acudir aos tribunais, que van ser uns 360 euros de tasas, uns 500 e pico euros que lle poida cobrar un procurador, máis un 8 ou un 10% que poida cobrar un abogado, teñen que botar contas e ver o que poden recuperar e o que van a gastar. Eles mesmos teñen que analizar a situación e decidir eles mesmos. Pois moitas grazas, Javier Novo, por estar esta noite aquí connosco. Vale, moitas gracias a Telelugo. E moitas grazas, como non, a todos vostedes por seguirnos unha noite máis en Telelugo. Que teñan moi boa noite.